montar unha librería. O que temos que facer é montar unha librería. Veña, home, veña. Sí, xa o decidime. Outro día falei no con Nora, está de acordo. Pedimos un crédito e punto. Ti estás moi equivocado. As contas están botadas. E un café librería ainda non se viu nesta cidade. Mariano, pero ti és abogado. Que sabes de levar un negocio de libros? Que sabes dunha cafetería? Queres que che diga o que sei? Sí, Queres que che diga? sí, veña. Comeza. E ben? Nada. A verdade é que non sei nada. Pero seguro que non é tan difícil. Para isto querías quedar conmigo? Para contarme que queres deixar o traballo? Exactamente. Neno, o mundo non xira ao teu redor, por moi parvo que sexa o mundo. Xa, pero eu quería dicircho. Para ben, Mariano. Agora, podemos pasar a outro tema? Non me podo liar moito que teño que ir facer a compra. Eu facer o xantar para cando chegue a Esperanza. Pois iso. Daquela marchamos. Marchamos? Marchamos. Pois neno, xa falamos con calma. Adeus, Mariano. Adeu, Carrín.